Boas, lembraste deste momentazo de Feijóo na TVG do que falábamos outro día? El rei de reyes, o trono dos sete reinos. Home, vos estás aí, sí, hombre. Ben, pois logo de semanas buscando, e aínda que estaba bastante agochado, no Salto conseguimos o contrato que asinou a TVG coa produtora de Roberto Vilar, o presentador estrela da Xunta, e a empresa CTV, para convertir o mítico programa semanal de Vilar en diario. E cal era o segredo que agochaban? Pois un aumento orzamentario ata os 2.150.000 euros para producir 50 capítulos do Land Rover, para bailar o meneíto con rueda. ¡Ay, presidente, ahí va, ahí va! ¡Ahí va! Ou sentar no trono a Feijóo en prime time. Para que te fagas unha idea de canto diñeiro público estamos a falar, facemos unha comparación. Tendo en conta que un salario medio dun xornalista na TVG pode andar entre os 35.000 euros ao ano, con 2.150.000 euros poderíamos contratar anualmente a algo máis de 60 xornalistas. E así, quizáis, frear a privatización dos medios públicos a través da externalización de servizos. Veña,